o interés que teñen para meter para diante os cultivos transxénicos é interés económico puro e duro das grandes empresas. Entón, se introducimos plantas transxénicas modificadas xenéticamente, por exemplo, para producir grandes cantidades de millo ou de soya, esas plantas van a liberar no ambiente o polen e non vamos a poder impedir que se crucen coas variedades tradicionais. O Sindicato Labrego Galego considera que a implantación do millo transxénico en Galicia é tremendamente negativo, crea para os labregos e labregas, vai crear unha forte dependencia das empresas, neste caso de Monsanto, vaise producir contaminación do millo local, vamos estar totalmente indefensos porque no momento en que Monsanto colla mostras de calquera millo no país e apareza a contaminación de millo de Monsanto, e aínda que non tuveramos reutilizado esas variedades, obligaríanos a pagar un canon, a pagarlle a Monsanto porque el ten a patente dese millo. No momento en que unha variedade tradicional hibrida con un transxénico e produce un híbrido, produce outra planta, digamos, intermedia, esas plantas son as que teñen agora a ventaxa que nos inducimos, a ventaxa evolutiva de ser resistentes a determinadas pragas ou resistentes a determinados herbicidas, e son, por tanto, os que van a ocupar a maior cantidade de superficie porque son os que realmente teñen unhas producións comparativamente máis altas, ainda que a longo prazo se pode comprobar que as producións dos transxénicos son máis baixas que as das plantas naturais. Este millo está patentado, ninguén pode guardar esta semente para si mesma, polo tanto, vamos ter que pagar cada vez que queiramos sementar o millo a Monsanto. Resulta que estes produtos generan unhas toxinas e estas toxinas poden ter efectos negativos no organismo, desenvolver alerxias ou resistencias que aínda non están comprobadas. Por lo tanto, en aplicación do principio de precaución, como non se sabe a medio e longo prazo que efectos poden ter no noso organismo o consumo de produtos modificados xenéticamente, pois habería que limitar o seu cultivo e cando menos establecerlle controis máis estrictos. Que a Consellería actúe, que o Goberno galego declare dunha vez por todas Galiza como rexión libre de transxénicos e non se permita volver en ningún momento facer ensaios a campo aberto con este tipo de millo en Galicia. O Estado español é de toda Europa o que máis permisivo é cos cultivos transxénicos. De feito, no 2007 se sementaron preto de 70.000 hectáreas de cultivos transxénicos, fundamentalmente millo. No seu día, a Comisión de Estimación do Millo e do Sorgo do Estado español tiña prohibido utilizar na terra en ensaios millos transxénicos en Galicia precisamente polo risco de acabar cas variedades que temos aquí neste país. Un produto que teña unha barra de cacao que teña 6, 7, 8 ingredientes, lecitina de soia, etc. En cada un deses ingredientes pode ter até un 0,9% de produtos transxénicos sin ter que poñer unha etiqueta. O sea, que xa estamos comendo, inserindo produtos transxénicos ou derivados de transxénicos sin que os saibamos, sin que estén presentes nesas etiquetas. Non, aí o único sindicato que está totalmente en contra é a COAG, a Coordenadora de Organizacións Agrarias e Gandeiras do Estado, que o Sindicato Labrego Galego traballa e colabora, temos un convenio de colaboración e tamén está reivindicando a prohibición dos transxénicos. O resto dos sindicatos non teñen máis ben posición favorable. Dende o noso punto de vista ten que estar prohibido e o Parlamento galego, igual que fixo no seu momento cos residuos nucleares, debería suscribir un acordo para declarar o Galiza territorio libre de cultivos transxénicos, xa que non podemos estar libres do seu consumo debido a esta directiva europea.